son dous ladróns, moi tontos os dous, que queren robarlle a medalla ao emperador. Os dous soldados. Como veredes, un deles é unha muller. Isto bota por terra que os americanos fosen os primeiros en incluídas no século. Carmiñá e o Manolito. Son os típicos namorados de todas as historias, de todas as películas, que posiblemente xa saberedes desde que erades nenos. Pero os seus pais opóñense ao seu amor. Ya está, chicos, gracias. Emperador e Arpesia. Este primeiro é o César, o xefe máximo do imperio, e o rei de Carmiñá. E esta, moi guapa, Arpesia, a comerciante máis rica do imperio, e a nai do Manolito. Citrón e o escravo. Citrón é o sabio máis sabio de todos os sabios do imperio. E o escravo, pois é un escravo. E por último, teño o honor de presentarvos a Briseida e a Criseida. E os preguntaredes, quenas son estas dúas nenas? Pois agora mesmo veredes. Colleras dunha tampona que hai na praza do Coliseo. Por certo, que se decataron de que lle las despistaba e por pouco me pillo un centurión que andaba por ali. Tiven que fuxir por perna. Pois aínda tiveche sorte. Bah, esos son traballos de aficionados. O que teño agora na cabeza sí que é un bo golpe. Un golpe que me pode levar a lucir na miña cabeza o loureiro do emperador. Temos traballo, Catulo. Sí, Careno. E a quen temos que matar desta vez? Non me sexas besta, Careno. Temos que roubar o medallón ao emperador. Que me debe teu se non parecemos cabras. Ven por acó, imos mirar noutro sitio, e se non é aló, xa voltamos. Como que comunicas deste mundo? Si sos, por fin sos. Sos. Haber que facer algo para non aburrirse, non? Como estamos tan sós. Tamén é verdade. Xa sei que podemos facer. Que? Nada. O que? Nada, muller, que era unha tontería. Ademais, non vas querer. Bo, xa te dicen que non pases vergoñoso, dimo que era. A ver, ti o parchismo non trouxeches, verdad? Bo, non. Que se va? Ai, no. Escravo! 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 Parece moi que susurraba de meu nome. Sí. Trae máis uvas que estas xa se están acabando. E que veñan ben lavadas. E non rañe a cabeza, vellos coa bandexa. Querenche sus uvas de carral. Feliz Domingo no Tanco e Casarico, é dicir, de todo o teu dono é coñecido polos Césares. Destituir vimos Fides Demetrios Thanos, é dicir, o todo Demetrio Sí, Modelo. emperador. Ben, pois imos verlo como foi. Mira, antes quería facer unha pregunta. Poderíais facer pis, porque... Soldados! Se volve a repetir esta pregunta, te den o meu permiso para desangralos. César, no caso de sangralo, poderíamos facer filloas despois? Silencio! A ver, filliño, contame este como. A ver, papá, lembraste cando hai un ano, detenme permiso para ir a Nápoles a ver a miña tía Labarcar? Ben, o que vas a facer é echar un pouco os
cos nestos das uvas e simplemente consideraros e aún para meter unha centuria de soldados. Por Neptuno, eu non necesito explicacións. Onde está meu fillo? Está na escala. ¡Calamidade! Ah, Citrón, xa chegaches. Gracias a ti puiden saber todo o que se cocinaba. Titrón, pero se non se volve sabio. Se volves decir a palabra meiga, mando que te meigallen. Que me gallar. Xa me asistei. Isto parece cousa de meiga. ¡Calade! O que volva a decir a palabra meiga, mando que lle corten a cabeza. A ver, César, atopamos de esclava no corredor. Non hai xeito de despertalo. Casado con un home, con meu pai, que xa non está con miña nai, pero que sería... Que será atado en canto se lle sexa cortada a perna a ese. E vos, ladróns, noutra ocasión, iría de ser comestos polos cocodrilos. Pero como hoxe é un día de alegría e de ledicia, quedades libres. E o escravo, por certo, onde está?